percorren as instalacións da Granxa Galloso prestando atención ás explicacións dos técnicos. Son gandeiros interesados no funcionamento do Centro de Recría da Deputación nunha nova xornada de portas abertas. Actualmente, o centro acubilla 1.100 novelas de 50 explotacións. Entran con 15 días e saen cuns 21 meses preñadas de 7. O custo medio que está estimado aquí nunha novilla en todo o proceso, dende que entra ata que sale, estamos falando de uns 1.500 euros. En centros privados as cifras rondan os 1.900, por tanto estamos falando dun aforro por cada novilla de en torno a 400 euros. O prezo inclúe transporte, controis veterinarios, tratamentos e alimentación. A este aforro engádese a opción de ter unha comodidade ás súas instalacións, de que poidan evitar facer nas súas instalacións o procedimento de recría, que moitas veces supón moito tempo e moi costoso, e a parte necesitan instalacións ou adaptar instalacións que xa utilizan para a producción en sí. Esta vantaxe ter máis espazo nas explotacións para producir o leite atrae novos usuarios. Queríamos ampliar as vacas de leite, entonces contamos con esas instalacións que nos quedarían libres para meter vacas de leite. Entonces por eso nos interesaría traer para aquí a recría para contar con esas instalacións. Os primeiros gandeiros en utilizar as instalacións amósanse satisfeitos. Eu había viaxado a Estados Unidos, este sistema de cría en conxunto había visto, funciona moi ben, e o que fixen pois, foi apuntarme nada máis que houve a posibilidade. Estou moi contento porque o resultado que estou vendo é moito crecimiento e vamos ter vacas de reposición máis rápido que se foran criadas na casa. Durante a visita, os propietarios do gando puderon comprobar o estado das súas xovencas. Esta é unha vaca nosa, chamase Juliet e ten 15 meses. O Centro da Deputación é pioneiro en España. Trátase do primeiro público que se dedica á recría de gando vacún de leite. Para elo conta coa chega de expertos da Universidade de Santiago.